tempo de Xela Arias na Granxa Barreiros, en Sarria, foi o de apalpar a vida, o de tanteala e facela súa, apropiarse dela. Tiña eu antes de ti dúas mans para apañar o mundo. O 4 de marzo de 1962, Xela Arias naceu para apañar o mundo brincando entre as hortas e as aulas da Granxa Barreiros, onde o seu pai Valentín impartía clases e a súa nai Amparo se ocupaba do servizo de comedor. A institución fora fundada en 1948 por Antonio Pérez, baixo agochados principios galeguistas e republicanos. No espazo daquela insólita escola unitaria, tan inusual en tempos complicados do franquismo, Xela pasou os seus tres primeiros anos de vida nun ambiente de liberdade. Que queda en nós, persoas adultas, deses tres primeiros anos de vida? Lembranzas, apenas. Pouso? Moito. Determinación? Se cadra. Cando Xela contaba con 3 anos, o seu pai aceptou un novo traballo en Lugo e cando aínda tiña 7, outro traslado levouna a Vigo. Pero a Xela Arias urbana, autora de Denuncia do equilibrio e das letras das cancións do grupo rock Os Desertores, que se identificaba moito máis con Lou Reed que cos poetas galegos do seu tempo, mantiña nos seus versos, malia todo, como indicou Olga Novo, a memoria dos bóvidos que fixera seus na parroquia de Ortoá. Vencen cabalos alaranxados os rebumbios das frases, cortadas, sentenciou nun dos seus poemas. Esas referenciá animalidade acomodáronse tamén no título do seu poemario Tigres como cabalos, urbano e intenso. Non se pode negar que a traxectoria de Xela Arias é indisociable da cidade de Vigo. O urbano non é parte de min, senón unha circunstancia da vida. Ata a súa primeira adolescencia retornaba coa familia nas vacacións non xa a Barreiros, senón á casa de Vilerma, a escasa distancia de alí, onde nacera o seu pai. A aquel espazo de liberdade onde aprendera a andar, onde aprendera a apañar o mundo e, quen sabe, se cadra aprendera tamén inconscientemente a definir o poema. Porque ao final as palabras foron para ela un espazo de definición, de autoafirmación, de rebeldía e de procura que aprendeu a pronunciar por primeira vez nos silencios e nas paisaxes natais.